escoitamos xa a intervención do voceiro do Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Ben, señor presidente, señora presidenta, señorías, Esta mañán, señor Feijóes, escoitamos o seu discurso. E un sabe, como dicía onte un reporteiro gráfico desta casa que bueno, sempre nestes debates un ten desaceración, dicando cando un escoito goberno parece que está escoitando falar de Suecia e, cando escoita a oposición, parece que está escoitando falar de algún país en vías de desenvolvimento. Eu intentarei ser objetivo, pero francamente eu non recoñecín a Galiza hoxe no seu discurso. Non sei se falaba vostede de outro país, tampouco Suecia, desde logo. Quizáis estaba falando de desván de los monjes, un lugar que só existe desde logo, na súa imaginación. Porque, señorías, consumida xa... Silencio, señorías, por favor. Consumida xa unha cuarta parte da súa presidencia, é tempo de facermos un primeiro balanzo. De sabermos que foi daquelas promesas pois que vostede, señor Feijó, construiu a súa xustada maioría. Que foi, por exemplo, do compromiso de rematar coa crise en 45 días, que supuse austeridade aquela que, segundo vostede, non ía afectar o gasto social se alcanzamos xa a prometida concordia lingüística ou, en fin, se este novo goberno galego logrou facerse respetar en Madrid, conseguir máis competencias e un millor financiamento para o noso país. De algún xeito nas preguntas, señoría, xa van as respostas. Lónxe de atallar a crise, hoxe en Galiza temos 30.000 parados máis que hai un ano. Lónxe de millorar os servizos públicos, este goberno é responsable polo seu deterioro incapaz de unir o país para enfrontar a crise económica, vostede teima en dividilo ainda máis atacando a nosa lingua. E, desde logo, na interlocución co goberno español, as súas negociacións contanse por fracasos. Fracasou no financiamento autonómico, fracasou na transferencia de novas competencias e está a fracasar na negociación da lei de caixas. Dicía vostede hai un ano que non viña a restaurar ningún pasado nin tampouco a derrubar o que os seus antecesores fixeran ben. Mas nestes meses, señoría, vostede dedicouse casi exclusivamente a derrubar as conquistas do goberno anterior e as súas atitudes lembran perigosamente os piores anos do fraguismo. De feito, mal pasado un ano, o seu partido e o seu goberno volven estar, como nos bellos tempos, divididos. Divididos, señor Baltar, boas tardes, entre diversas faccións todas elas coincidentes, iso sí, en tirar proveito privado dos recursos públicos. E con todo, señorías, hai unha diferencia chamativa entre este goberno e os anteriores. A manifesta incapacidade, as contradiccións internas e a frivolidade coa que este goberno despacha os asuntos que preocupan os galegos e as galegas non ten parangón na historia da nosa autonomía. E este, señor Feijó, pergúntolle, o goberno forte, austero e cohesionado alrededor dun liderado que vostede prometera. Non encontrou, señoría, nada millor co que enfrontar a pior crise que Galiza ten que facer frente nos últimos anos. Non encontrou nada millor para a Consellería de Cultura que un conselleiro perdido no desván de los monjes. Non encontrou nada millor para a Consellería de Industria que un conselleiro que fabrica en Portugal. Non encontrou nada millor para Traballo que unha directora xeral que despide ilegalmente a unha traballadora a que tiñas en contratos en seguro e que vostede mantén no seu posto, señoría. E este o goberno dez do que vostede presumía hai un ano. Desde logo, non é o goberno que esperaban os galegos e as galegas. Mas vayamos a análise, vayamos o balanzo do que vostede fixo nestes doce meses. Nunha recente entrevista, aproveitando unha desas frecuentes viaxes para asistir a foros económicos, almorzos informativos e similares, Dicía vostede que o goberno non pode trasladar a quen non goberna as súas responsabilidades porque iso é pervertir o modelo democrático. Por unha vez, señoría, coincido completamente con vostede. Falemos, pois, da crise económica e falemos da secuela que máis preocupa os galegos e as galegas, do desemprego. Antes das eleccións, vostede non tiña dúbida. No último debate do Estado da Nación, vostede dixo que o goberno galego o goberno bipartito estaba empeñado en maquillar as cifras do paro, pero engadía vostede, todos os esforzos de maquillaxe son inútiles. Oxe, as mulleres e os homes que nos están vendo saben que no último ano máis de 15.000 persoas ingresaron nas listas do desemprego. E non tiña dúbidas, como dixen, de quen era a responsabilidade. Dixo vostede, este goberno é responsable da situación que o se vive Galiza. Creo que todos podemos coincidir en que a situación da Galiza de hoxe ten moito que ver coa acción ou a inacción do bipartito. Aplicamos o mesmo o seu goberno, señor Feijó. E díganos, se neste ano non foron 15.000, senón 27.000 os galegos que engrosaron as listas do paro, de quen é a responsabilidade? De quen é a responsabilidade, señor Feijó? E diante desta realidade, que fan vostedes? Que xe o que interesa? Adoptan atitudes claramente evasivas. Neste momento hai que crear emprego, emprego de máis calidade, máis estável. Hai que proteger o emprego que existe, hai que proteger os parados que carecen de cobertura. Mas vostedes non fan absolutamente nada. Porque o paro, señorías, non se atalla con programas e con planos que só existen sobre o papel. O desemprego atalla se criando actividade económica e protexendo o emprego existente. E, señorías, o emprego non se protexe asilizando a tramitación dos seres que no último ano incrementánose un 450%. E o emprego a producción en Galiza non se frotese tampouco subvencionando as empresas que deslocalizan e elevan a súa producción fora do país. O caso de Caramelo é ben emblemático. Pouco antes, pouco antes de autorizar o expediente de regulación de emprego que supuso o despedimento de 237 traballadoras na Coruña, a señora Beatriz Mato, consellera de Traballo, dicía «Cónstame que Manuel Jove lo está pasando moi mal». Esa era a súa preocupación. Pero pouco despois Despois de despedidas 237 traballadoras, o seu conselleiro de industria deulle a esa empresa 5 millóns de euros para elevar a súa producción a China e a Marrocos. Esta é a política de emprego do seu goberno, esta é, señoría, a súa política económica. E, desde logo, non será reducindo en 38 millóns de euros os recursos destinados a políticas activas de emprego que podamos empezar a solucionar entre todos o principal problema que ten este país porque hai, xa lle decía, que apoiar a economía productiva, pero a que se realice aquí, non a que marcha para fora. E, mentras esperamos, polo plano estratégico que prometera hai un ano e que hoxe pola mañán volveu prometer, desde logo, podemos analizar que pasou nos diferentes sectores da nosa economía. Na industria, recoñecemos que houve algúnas medidas aïlladas, adoptadas despois de contradicións, de desmentidos, medidas, por certo, que xa desactivaron, como foi a axuda para a compra de vehículos axuda que paliou a crise dos concesionarios, mas non a de industria da automoción. Sobre a industria da automoción seguen pairando grandes amenazas sobre a industria da automoción e as industrias auxiliares, sen que o seu goberno tome cartas no asunto. No último ano, o de desemprego incrementouse sobre todo na industria, especialmente na automoción, no textil e tamén no sector naval. Que fixo o seu goberno? Que iniciativas dignas de resaltar neste debate adoptou? Pois prácticamente ninguna. O índice de producción industrial así o demostra. No seu primeiro ano de goberno, señoría, señoría o índice de producción industrial en Galiza baixou prácticamente un 15%, un 14,7%. Na construcción residencial a caída era previsible. Pero a preocupación do seu goberno non foi recolocar os desempregados do sector, sen sanear a conta de resultados das empresas constructoras. Se eu deixo vostede na súa investidura, a súa prioridade non é facilitar o acceso a vivenda, a súa prioridade é sanear a conta de resultados destas empresas mobilizando o stock de vivendas baleiras. E mire, no ano 2009 construíronse apenas 7500 vivendas novas, menos dun terzo das construídas no ano anterior, no último ano do goberno bipartito. A luz destas cifras, señoría, podeme explicar para que serviu, salvo para que teñamos menos recursos, eh, a rebaixa regresiva dos impostos que gravan a adquisición de vivendas. E despois do anuncio que fixo esta mañán, podeme explicar, e podelle explicar os galegos e as galegas, se lle parece lóxico desgravar en plena crise a adquisición de segundas residencias cando hai galegos que non poden acceder a primeira e que teñen problemas para manter a vi única vivenda que teñen. Parece iso, señor, unha política social feita para a maioría dos galegos e das galegas. No Bloque Nacionalista Galego entendemos que non. Comprometer a vosted hai un ano, señor Feijó, un vigoroso programa de investimento en infraestructuras públicas. Que quedou daquel vigoroso programa? Vayamos de novo ás cifras. A licitación pública no último ano caiu a menos da metade. No ano 2008 licitaronse 1.200 millóns de euros en obra pública. No seu primeiro ano de goberno, apenas 536 millóns de euros. Así, señoría, convirá conmigo que é difícil crear emprego, é difícil dinamizar a economía. E a parálise é tamén detectável na promoción de solo industrial. Nos orzamentos para o ano 2010, os recursos para a promoción de solo industrial reducironse un 16% con relación aos orzamentos do ano 2009. E, desde logo, vostedes están fallando non son a promoción de solo novo, e que nisiquera son capaces de promover a instalación de empresas no só que lles deixamos feito. Os parques industriais de Vimianzo, de Malpica, de Fee, levan máis de un ano construídos e baleiros. Non foron capaces nin siquera de que unha só empresa se instalase neles. E no resto dos sectores, señoría, as cousas tampouco van millor. En outubro do ano 2008 alertaba vostede de que os produtores tiñan que tirar coleite para chamar a atención sobre a súa situación. No debate de investidura fixo vosted de afirmación semellantes. Que sucedeu un ano despois? Cal é a situación hoxe, señor Feijó? Nos, en primeiro lugar, recoñecemos que non é un problema doado. Sabemos que en materia eh, de política agraria, en, eh, no sector leiteiro, Galiza ten que afrontar deseños e políticas españolas e europeas feitas de costas os nosos intereses. Mais algo terá a ver o seu goberno, algo terá a ver a súa Consellería de Medio Rural, con que hoxe o prezo do leite estea máis dun 14% por baixo do que estaba hai un ano. Por baixo, por certo, dos custos de producción. Algo terá a ver, señoría, o seu goberno, con que no último ano a entrada de leite francés en Galiza se incrementase máis dun 300% até acadar os 5 millóns de kilos. Non é extraño, señoría, con este balanzo que tamén no seu primeiro ano de goberno pechasen 1.040 explotacións. E no sector forestal, claramente afectado pola crise da construcción, as cousas tampouco van millor porque o seu goberno non axuda. Eliminan vostedes as unidades de, eh, de xestión forestal, eliminan vostedes 1.200 empregos na empresa se haga e, desde logo, coa súa política provocaron tamén a eliminación, a destrucción de 1.800 empregos no sector privado da Madeira. E si, nos coincidimos, e supoño que vostede tamén, en que cumpre diversificar económicamente o medio rural para equilibrar territorialmente o país. Pero mire, no ano 2009 vostedes non convocaron as axudas para proxectos dinamizadores no rural que no ano anterior tiñan a dotación de 12 millóns e medio de euros. Convocaron as este ano, é certo, pero cunha dotación de 3 millóns de euros. Así é moi difícil, señoría. Así é moi difícil que ese país, que esa Galiza global da que vostede fala, chegue a todos os rincóns do país. O mesmo para o sector do mar. Dicía tamén vostede hai un ano que o goberno debería centrarse en analizar as prácticas contrarias á competencia que son as que están na raíz, dicía, de que os nosos pescadores teñan que devolver o mar eh, o seu traballo porque o mar non lles compensa. Cando fala de pescadores, supoño que falaba de mariñeiros. Mais ben, señoría, no seu primeiro ano de goberno, o balanzo pois non é bon, Neste momento, cando o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento insta a Consellería do Mar a defender os produtos da nosa pesca, os produtos do noso marisqueo, sempre nos contestan o mesmo. Viven vostedes no pasado. Neste mundo globalizado non se pode ser paternalista nin proteccionista, iso din, os portavoces do seu grupo. Pero eu pretendo, en prazo, señor Feijó, a que diga os bateeiros deste país como é que o quilo de mexillón baixou durante o seu goberno a 20 céntimos o quilo. Como é que baixou a 20 céntimos o quilo mentre o mercado está inundado de mexillón chileno sen que o seu goberno faga absolutamente nada para remediálo? Os números cantan, señoría. No último ano temos 200 embarcacións menos no sector pesqueiro e perdemos 1.500 postos de traballo na pesca e no marisqueo. Se sei que a preocupación do seu goberno é outra, a acuicultura industrial e a náutica de recreo. E está ben, e está ben. Pero tanta cultura industrial, iso sí, fora da rede natura, como a náutica de recreo, poden ser un complemento, nunca un sustituto do que somos e do que é unha actividade na que Galiza, o seu pesar, segue sendo unha potencia. E falemos tamén da enerxía. Que fixeron vostedes este ano en materia enerxética? Destruíron o modelo enerxético do goberno anterior. Abriron os ríos galegos a construcción de novas minicentrais e, desde logo, a paralización do concurso eólico do bipartito consigue que Galiza teña até o ano 2013 apenas o 2,5% da potencia en enerxía renováveis. É dicir, o seu sectarismo, a vontade de agradar e de compracer os seus amigos e os seus patrocinadores leva a que Galiza perda o liderado en materia enerxética. Iso sí, a súa nova lei eólica aprobada polo trámite de urxencia, permitiralle, como nos bellos tempos, adxudicar os megavatios aos seus amigos. Ainda ben que vostedes se comprometeran a súa investidura a apostar polas enerxías renovábeis e, e a recuperar para Galizo o papel de liderado que lle corresponde no eido de enerxía eólica. O mesmo sucede, señoría, no ámbito da economía do coñecimento, nas tecnoloxías de información e da comunicación e no I+, D+, No traspaso de poderes, vostede recibiu senllos planos estratégicos elaborados polo goberno anterior en materia de tecnoloxías de información e da comunicación e en materia de investigación, desenvolvemento e innovación. É certo que vostede non estaba obrigado a seguilos. Vostede pode cambiar de política e facer uns planos novos, pero non fixo nin unha cousa nin a outra. Formalmente, os planos do goberno anterior están vixentes. Na práctica, non se aplican, perderon vostedes un ano. Perderon vostedes un ano e hoxe se están desmanteladas iniciativas como man común de promoción do software libre en tanto asinan con Microsoft contratos multimillonarios en detrimento, por certo, do sector empresarial, do tecido empresarial galego das tecnoloxías de información e da comunicación. Deixanse en convocar axudas para aí máis de máis xí provocando o abandono de proxectos e o abandono de carreiras investigadoras e forzando o éxodo dos nosos millores investigadores e lonxe de manter o esforzo sostido de conversencia iniciado polo goberno anterior nesta materia, os seus primeiros orzamentos en investigación e desenvolvemento recortan nun 8% os recursos que dedicamos a ese fin, agravando, por certo, ainda máis a insuficiencia financeira das nosas universidades. Esta é, señoría, a súa realidade. Esta é a Galiza un ano despois da súa chegada ao goberno. Falou tamén pola mañán do sector servizos. Mire, a cifra de negocios do sector servizos no último ano experimentou unha reducción do 10,71%. Son datos do Instituto Galego de Estadística, non son datos do Bloque Nacionalista Galego. Hai un ano dicía vostede, aprobaremos con urxencia un programa de medidas para combater os efectos da crise sobre o, galego, sobre o comercio galego. O se volveu a prometer outra vez ese plano para os próximos meses. Que fixo neste ano, señor Feijóo? o único que fixo neste ano foi por enriba da mesa un anteproxecto de lei de comercio que, iso sí, non está feito a medida do comercio tradicional, do pequeno e mediano comercio. Está feito a medida dos intereses das grandes superficies. E non ian vostedes desaproveitar a oportunidade de paso que fan tamén e desprotexer neste eido a nosa lingua. E resulta que tampouco no turismo, no ámbito do xacobeo, as cousas van ir millor. Todos esperamos, señoría, que o xacobeo seña o revulsivo neste ano 2010 que Galiza necesita. Mas mire, o mes de Xaneiro foi un mal mes para o turismo. O mes de Xaneiro do ano 2010 foi un mal mes para o turismo tanto en visitas, en pernoctacións, como en gasto medio por visitante. E non se trata de que os datos deste Xacobeo 2010 sean piores que os do ano 2004, do Xacobeo anterior, non. E que os datos deste mes de Xaneiro do ano 2010 son piores que os do mes de Xaneiro do ano anterior, do ano 2009, que non era ano santo. Esta é a situación do sector turístico. E o problema, señoría, é que as perspectivas non son millores. Sabemos que non é fácil, sabemos que hai que afrontar a crise, mas recoñeza tamén vostedes, señor Feijó, que sen pleno ano xa cobeo, Galiza perde cota de mercado turístico en favor de outras comunidades autónomas e que algo está a facer mal o seu goberno. Quizáis non fose unha boa idea contratar empresas madrileñas para facer a campaña publicitaria, para facer o plan de medios e para facer a programación do xacobeo. As campañas non funcionaron e, ademais, coincidirá tamén conmigo, señoría, en que este tipo de contratos non reflicten, desde logo, moito compromiso con o noso tecido empresarial. E parecenos ben, parecenos ben que o Papa Vieto da vai a visitar Santiago, ainda que sexa no mes de novembro, e co xacobeo prácticamente concluído, desde logo, fora xa da tempada turística. Pero mire, se a visita do Papa vai ter algún efecto positivo sobre o turismo, como é que non se lle ocurriu, cando viaseu no séquito do arcebispo de Santiago coa seus colaboradores, aproveitar que no mes de maio vai pasar catro días en Portugal? No mes de maio vai estar catro días en Portugal, no mes de novembro vai estar unhas horas en Santiago. Sería bastante mellor que aproveitase, que aproveitase a viaxe. Pero ben, as cousas, señoría, non van ben. Vostede fiou, vostede fiou todo o seu programa económico para o ano 2010, rían, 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 rían. Vostede fiou o seu programa económico para o ano 2010 no se xacobeo e no sector exterior. E xa estamos vendo que nin o xacobeo nin o sector exterior están tirando da nosa economía. Vostede prometeu planos e programas que non cumpliu. Falou dun plano estratégico nos primeiros días, dun plano de choque que non pasou de ser un informe presentado no Consello da Xunta, falou dun plano de urxencia estratégico para o leite, que tampouco chegou, e agora quer agachar o incumprimento de todos eses planos e programas detrás de novas promesas. Nos últimos días, señoría, a través de tres planos diferentes, prometeu vostede a creación de 43.000 postos de traballo pensa que teñen algunha credibilidade das súas promesas. Non xe non lle sería mellor, señoría, cumprir o que deixou pendente no canto de fuxir cara adiante prometendo novos planes e novas promesas. E no ámbito do benestar, dos servizos sociais, a cousa dos servizos públicos, a cousa desde logo tampouco vai ben. Vostede na súa investidura dixo que os cidadáns demandan con máis intensidade, se cabe, na actual situación de crise, unha importante millora dos servizos públicos fundamentais. Dicía tamén daquela, Galiza é unha das comunidades autónomas coa sanidade pior valorada polos seus usuarios. Que dirá agora, a vista dos datos dos Sergas e a pesar de todos os esforzos de ocultación da señora Farjas, cando a lista de espera en cirurxía hospitalaria incrementouse nos últimos meses en 8,6 días? Que dirá agora, cando a lista de espera para as primeiras consultas médicas incrementouse tamén nos seus primeiros meses de goberno 4,9 días? Que dirá agora, cando as mulleres teñen que esperar 14 días máis que antes de chegar voste do goberno por unha mamografía, 36,4 días máis por unha ecografía sinecolóxica, cando hai que esperar até 59 días máis por unha endoscopia digestiva? E este o seu esforzo de millora dos servizos públicos? E este, señoría, o seu compromiso coa sanidade? Que sucedeu, señor Feijó, porque hoxe pola mañán non falou dela, daquela lei de garantía de tempos máximos de espera, Dicía vostede 45 días para probas diagnósticas, 60 para intervencións cirúrxicas e espera cero para cancro e patoloxías graves. Que foi daquela promesa, señor Feijó? E lembrolle tamén que outro dos seus compromisos foi crear unidades de atención integral a muller. Non criaron ninguna. Iso sí, o que fixeron foi no Hospital Materno-Infantil da Coruña pechar a unidade de preparación o parto para ampliar a cafetería toda unha declaración de intencións do seu compromiso coas mulleres. E a cousa, a cousa tampouco remata aquí. Vostede foi un dos introductores das fundacións sanitarias, en Galiza e no Estado. Experimento que houve que abandonar. E agora quer ser tamén en Galiza o introductor das novas formas de xestión hospitalaria, da privatización dos novos hospitais de Vigo e de Pontevedra, da construcción por empresas privadas que serán as propietarias deses edificios, dos novos centros de saúde e dos novos pontos de atención continuada. O resultado sabémolo. Máis gasto para a Xunta de Galiza, menos calidade para a cidadanía e, iso sí, pingües beneficios para as empresas constructoras que parece que é do que se trata. E a realidade é dura, señora Farjas. Sí, é dura. Por a primeira vez na historia da autonomía vostedes rebaixan os orzamentos sanitarios. Baixan Do, entre o ano 2009 e o ano 2010, 38 millóns de euros. Esta é a expresión cifrada, señor Feijó, do seu compromiso coa sanidade. O mesmo se diga, señorías, do ensino. Alén das súas concebidas ladaíñas contra o galego, falaremos despois da súa política lingüística, vosted oferece un, hai un ano un pacto social pola educación para millorar a calidade do ensino. O resultado foi nomear a Jesús Vázquez o frente do departamento. Pero miren, a realidade, un ano despois, impónse as súas promesas. Vostede eliminou a gratuidade dos libros de texto. Sei que non había cartos, despois de ter empregados cartos, en concertar centros privados que segregan os alumnos por sexo. Recortou as dotacións económicas e de persoal dos centros públicos, que, como algúns directores e directoras denunciaban estes días, teñen que dedicar o diñeiro destinado a compra de ordenadores para pagar en a luz e a calefacción. Deben ser cousas de austeridade. E, ademais, señor Feijó, o principal problema do ensino público en Galiza non é a convivencia nos centros, non. O principal problema é que vostedes neganlle os colexios os recursos que precisan e, ainda por riba, os poucos que lles conceden páganllos con atraso. Era de esperar, por primeira vez na historia da autonomía, os recursos educativos son menores que no ano anterior, 25 millóns de euros menos. En as universidades, a situación é similar. ¿É consciente, señor Feijó, de que as universidades galegas non poden pechar os seus orzamentos en plena adaptación ao Espazo Europeo de Ensino Superior se a xunta recorta o seu financiamento? Hai pouco máis dun ano, no debate da Lei de Orzamentos para o ano 2009, queixábase vostede, censuraba vostede a xunta, porque a partida para universidades medraba só un 4%. Que podemos dicir agora, señoría, que a partida non só so medra, senón que baixa casi un 12,5%. Parece que ir polo bon camiño a reducir o orzamento para bolsas, eliminar as convocatorias de bolsas de posgrau, pagar tarde os bolseiros predauturais ou paralizar as iniciativas adoptadas polo goberno anterior para dar estabilidade laboral aos nosos investigadores. Esta, de novo, é a expresión cifrada do seu compromiso co ensino superior. E falou, ou se vostede, de plans, programas, proxectos. Eu tiña curiosidade por saber que é un plan. Un plan é isto, señorías. Isto é un plan. Isto é un plan do señor Feijó. Este é o plan de actuación social Galiza 2010-2013, pon aquí abaixo, Horizonte 2015. Este é un plan. Pois, miren, este plan, que di que está dotado con 2.000 millóns de euros, non sabemos onde están os cartos. Ah, sí, están aquí na última página, perdón. 1.911.357, 0.20 euros. Carai, é, eh, señora Mato apurou ben. Pois contempla varios obxectivos. Un deles din que é o impulso demográfico de Galiza. Ben, vostede comprometese, comprometense neste plan, a ampliar a rede de escolas infantís para que no ano 2013 haxe a 4.500 prazas máis. De acordo. Mas, señor Feijó, se queren dotar máis prazas de ensino infantil de 0 a 3 anos, como é que mantenhen pechadas as galescolas que construíu o goberno anterior? Como é que as mantenhen pechadas? Se de verdade pretenden fomentar, señoría, a conciliación da vida laboral e familiar, como é que unha das, das primeiras medidas do seu goberno foi eliminar o programa de, canguro, de canguras posto en marcha polo goberno anterior. E, de novo, volvemos o mesmo. Aquí falase tamén de crear un mapa de infraestructuras sociais. Volvo yo a repetir, neste momento hai máis de 25 centros de día construídos, rematados, feitos polo goberno anterior e que vostedes mantenhen pechados. Iso sí, coaccionan os concellos, dinlles, Ou aceptades privatizar a xestión destes centros ou non nos abrimos. Esa é a súa política. Que foi, señoría, daquela promesa de construir un centro de día en todos os concellos con poboación superior a 1.500 habitantes? Eh, se falamos de residencias para a terceira idade, o mesmo. Vostedes venen de anunciar a venda da participación pública na Sociedade Galega de Servizos Sociais. E no ano que levan no goberno, foron incapaces de pôr en funcionamento residencias que lles deixaron feitas, rematadas en Vimianzo, en Viveiro, en Ourense, en Monforte, residencias feitas que levan un ano pechadas. Por qué? Porque están esperando vostedes a privatizalas. Cal é a súa prioridade, señor Feijó? Satisfacer as necesidades das persoas ou satisfacer e sanear as contas de resultados das empresas? Sigamos co plan. Falan vostedes de infancia, de adolescencia, e de familia a única actuación salientável que tiveron este ano en esta materia foi despedir a 61 traballadoras das oficinas comarcais de igualdade e benestar que atendían estes programas. E se falamos de dependencia, diremos de máis unha vez, non queremos facer a demagosia que vostede fixo con este asunto. Sabemos que é un problema complexo, pero teremos que empezar, tamén segundo as súas palabras, por dicir a verdade. Vou dar algúns datos. A última estatística publicada pola Consellería de Traballo e Benestar é do 27 de novembro, 27 de novembro do ano 2009. En esa estatística dice que hai 23.000 dependentes con prestación recoñecida. Primeira pregunta, señor Feijó, é o mesmo prestación recoñecida que atendidos? Porque non, o é. Sabemos que hai moitos dependentes que teñen a prestación recoñecida, pero que aínda non están recibindo a súa prestación. Primeira pregunta que terá que responder. Segunda O pasado día do 8 de marzo, a señora conselleira do Ramo declarou en roda de prensa que o número de dependentes atendidos 8 de marzo de 2010 chegaba xa aos 32.000. Bueno, fiarémonos da palabra da señora Mato. E dixo, máis da metade optaron pola prestación de libranza do cuidador. Pero se isto é así, señoría, como é que a día 1 de marzo do ano 2010, datos do Instituto Nacional da Seguranza Social, apenas hai 8.000 cuidadoras de dependentes dadas de alta na Seguridade Social. As cifras non casan, as cifras non casan, señor Fijo. Algo non vai ben en materia de dependencia. Hai moita propaganda e moi pouca información. E, por certo, xa vai para tres veces que as coidadoras de dependentes reciben tarde, cobran tarde a súa prestación, cando co anterior goberno sempre cobraron antes do día 10 de cada mes. Pode falar vostede de moitos plans, de moitos programas para a discapacidade, Pero mire, eu voulle dar o único plan que vale. Xa o ten feito. A lei galega de servizos sociais. Desenvolva e aplique vosted a lei galega de servizos sociais. Desenvolva e aplique vosted a lei galega de servizos sociais. E lembre, por certo, que o próximo 18 de marzo pasado mañán vence o prazo establecido por esta lei para elevar a cuantía da renta de inserción social de Galiza. Vostede non se referiu a esta cuestión hoxe pola mañán. E se falamos de igualdade, señoría, vostedes neste ano que pasou non desenvolveron en absoluto a lei integral de loita contra a violencia de xénero. Iso sí, tamén despedindo as técnicas de igualdade das oficinas de igualdade e de benestar, deixaron a 50 mulleres vítimas de violencia de xénero sen atención. Esa é a súa contribución. E o salario da liberdade que antes tanto criticaban levan un ano sen pagalo. As perceptoras do salario da liberdade levan sen cobrar esta prestación desde que vostedes chegaron ao goberno como para facer festas, eh, señora Mato, como para facer festas de globos. Cando se formou o goberno, señoría, advertimos que a acumulación dun mesmo departamento das políticas ambientais, de infraestructuras, de urbanismo e de ordenación territorial ian ter como primeira consecuencia a subordenación do medio ambiente aos intereses das grandes constructoras que son o cabo as que dictan a política desta consellaría. E a verdade é que lamentamos ter razón, lonxe de avanzarse na protección do medio ambiente, incumpridas todas as súas promesas nesta materia, onde está ese novo plano de residuos sólidos urbanos que ia estar preparado nos primeiros seis meses, este primeiro ano revelador da nula sensibilidade ambiental do seu goberno. Abren a rede natura a instalación de aeroxeradores, a instalación de, de granxas de acuicultura, non adoptan ninguna estrategia, ninguna medida digna de tal nome para reducir a emisión de gases de efecto invernadoiro e, mentras relean, mentras discuten co Goberno Español, teñen parado o saneamento das rías. Afirmar a vostede tamén que nos primeiros seis meses do seu Goberno estarían aprobadas as directrices de ordenación do territorio, despois o plano de ordenación do litoral e despois o resto. Iso sería o lógico, empezar polas directrices, seguir polo plano de ordenación do litoral e seguir despois cos planos sectoriais entre eles o da acuicultura. Mas vostedes comezan a casa polo tellado, e non o fan por casualidade. Comezan a casa polo tellado aprobando primeiro os planos sectoriais ou da acuicultura, levantando despois a prohibición de construir na costa, impulsando despois unha reforma exprés da lei do solo e finalmente aprobarán as directrices de ordenación do territorio, aprobarán as directrices de ordenación do territorio cando xa os feitos consumados as priven de calquer eficacia real. Outra vez, señoría, non son os intereses herais, son os intereses de certas empresas os que editan a súa política nesta materia. Reiteramos yo, nese camiño poderá encontrar a outro, seguro que sí, desde logo con quen non se vai encontrar e co bloque nacionalista galego. E tamén son os grandes promotores, neste caso secundados polo presidente da FEGAMP, os que dictan a súa política en materia de vivenda. Sallo yo dixen, o que conta é dar saída as promocións de vivendas valeiras, o de menos é facer efectivo o dereito a unha vivenda digna. Aí está a reforma do decreto do hábitat galego, eliminando, por exemplo, a exixencia de que as portas teñan que ter un largo que permita o paso de cadeiras de rodas. Aí está o peche da solicitude para as células de rehabilitación, seica porque remataron os fondos. Aí está, en fin, señoría, a paralización do programa de vivenda en aluguer e a paralización da construcción de vivenda protegida. E se falamos de poderes públicos, comprometer a vostede austeridade e racionalidade. Prometer a vostede tamén acabar co enxufismo e co caciquismo, nunha mensaxe sen dúbida dirixida ás súas propias filas. Mensaxe, por certo, que tivo pouco éxito. Lembrolle as últimas fichaxes do Ourense e tamén as mocións de censura que patrocina o señor Louzán en Pontevedra. Señor Feijó, aproba e apoia a vostede este tipo de prácticas. Mas, se repasamos a estrutura da administración a luz dos seus primeiros orzamentos, señoría, levaremos algunha sorpresa. Porque o gasto corrente non se reduce. O gasto corrente sube dous puntos. Porque o diñeiro destinado á alta dirección da comunidade autónoma non se reduce. Sube eh, case pois mil euros. Porque onde vostede decía que se reducían os gastos de persoal, o revés, os gastos de persoal incrementanse. E onde vostede decía que se reduce o gasto corrente improductivo, non vemos onde está. O que si sí se eleva, señor Feijó, vostede que decía que non se pode gastar o que non se ten, é o endevedamento. Nos seus primeiros orzamentos, Galiza está endevedada en máis 1.197 millóns de euros. E non teríamos nada que dicer se eses cartos foran para os servicios públicos e para o investimento, pero non é así. Non houbo nin reducción nin racionalización administrativa, todo o contrario. A única reforma que fixeron foi eliminar a obrigatoriedade dun en galego no acceso á función pública. Curiosamente, hoxe pola mañán, señoría, tampouco se referiu á reseneración ética e democrática, non me extraña. Non se referiu ás súas promesas de mellorar a calidade democrática, de reformar o regulamento do Parlamento, de elixir no Parlamento o director xeral da Compañía da Radio e Televisión de Galiza, e, por certo, pasou por riba, pasou por riba da principal asignatura que temos pendente hoxe no país, que é a reforma do Estatuto. Vostede evitou fixar prazos despois de cualificala no seu discurso de investidura como legalmente necesaria e imprescindível en termos políticos. Bastou, aquí como en todo, que o señor Rajoy dixese que o Estatuto non era unha prioridade para Galiza para que vostedes relegasen este asunto na súa orde de prioridades. Falemos de lingua, señoría. Cando vostede ou algún dos seus conselleros fala da nosa lingua e da nosa cultura propias, o seu tón é de desconfianza e de desapego. Como se a nosa lingua nacional, o que nos identifica e nos diferencia como povo, fose unha sustancia perigosa que hai que manter fora do alcanzo dos nenos e das nenas. Aí está o seu novo decreto. No seu discurso, a lingua e a culturas van sempre acompañadas de valores negativos, de prevención. O galego sí, pero ollo, con liberdade. A cultura galega sí, pero cuidado, porque está complexada e limita. A tanto chega, señoría, a súa obsesión, que hoxe pola mañán permitiuse vostede traducir o castelán o alba de gloria que Castelau escrevera no exilio para conmemorar o Día da Patria de 1948. Escribiúno en galego. Foi, evidentemente, unha provocación. Mas, mire, non será o bloque nacionalista galego, non serei eu quen lle conteste. Vai ser o propio Daniel. Castelao deixou escrito Dibuxei sempre en galego. Escribín sempre en galego. E se tirades o que hai de galego e de humano na miña obra, non ficaría nada dela. Poña súas poutas, señor Feijó, fora de Castelao. Poña súas poutas, señor Feijó, fora de Castelao. Vaiamos ás cifras. Nos orzamentos vixentes, os orzamentos para a normalización lingüística reducíronse un 20%. Os orzamentos para as diferentes políticas culturais reducíronse un 15%, moito por riba do extenso medio do orzamento. Non é pois de extrañar que deixaran vostedes de financiar as traduccións, salvo para Castelao e desván de los monjes. Que se reducise en xeral o financiamento da producción e da difusión cultural e que a última edución da feira cultural trinque das nosas industrias culturais se celebrase sen financiamento ningún da Consellería de Cultura. A real Academia Galega tenta realizar con dignidade as súas funcións mal e haber drásticamente reducido o seu financiamento nun 30 en resposta sectaria a cumplirren o seu deber, o seu deber de defender a lingua deste país. Suprimen as axudas para as equipas de normalización lingüística e, como nos bellos tempos, os cartos da normalización acaban en medios de comunicación ou en asociacións de empresarios que non destacan precisamente pola promoción da nosa lingua. É certo que as masivas movilizacións cidadás provocaron algunhas mudanzas no seu discurso. Ainda que comparto os seus obxectivos, xa non gosta tanto de aparecer en certas compañías, mas o borrador de decreto presentado pasado sábado demostra que segue vostede empeñado, ferreñamente empeñado, en limitar a presenza do galego nas nosas escolas. Hai un ano vostede parecía moi seguro, mesmo se permitiu emprazar en ton ameazante o BNG. Incorpórense, nacionalistas, o acordo lingüístico, Pido yo expresamente", e rematou, "A laca da quen?". "Mais as cousas son diferentes, señor Feijó. Que está só agora é vostede. Bueno, só en compañía dos amigos de Rosa Díaz en Galiza que son os únicos que apoian o seu decreto." "E mire. escoite, escoite. O galego é o principal elemento definidor da nosa identidade. Non se pode querer a Galiza e non o seu idioma." A Constitución impón obriga de coñecer o castelán, pero non os idiomas autóctonos. Polo tanto, hai unha discriminación caro galego que debe solucionarse desde o Estatuto, establecendo igualdade entre as dúas linguas no seu ámbito territorial, co deber de que os galegos coñezan o galego. Iso está claro. Non son palabras, señoría, de Vieito Lobeira. Non son palabras de ningún portavoz nacionalista. Son palabras de Xesús Palmou, Xesús Palmou, militante do seu partido. Eu teño que decirlle que a suscribo. Pode, señor Feijó, dicir vostede o mesmo. Suscribe estas palabras do señor Palmou. Agora, señoría, quen convidamos a voltar o consenso lingüístico somos nós. Volvan, señores do PP, o consenso. O consenso da lei e do plano xeral de normalización lingüística do que nunca se deberon separar. Volvan o consenso do decreto vixente e que hai que cumplir, que non fai máis que reproducir o plano xeral de normalización lingüística E se non queren atender o convite do BNG, atendan, señorías, polo menos, o convite das plataformas cívicas, da cidadanía e das institucións e das institucións. Volten o consenso e abandonen o seu empeño suicida en atacar a lingua e a identidade deste país. E faga o señoría non só por obriga legal, está obrigado a facelo. Se non é por amor, fago a menos por conveniencia. Quen queira ser respetado ten que comezar por respetarse a sí mesmo. En este seu primeiro ano de goberno, xa eu dixen, as relacións, as negociacións co Estado, contanse por fracasos. No financiamento autonómico, nas novas transferencias e tamén na lei de caixas. Pero que é normal, é normal. Alguén que está máis preocupado polo que opinan en Madrid, que polas necesidades de Galiza, como pode esa persoa convencer os seus interlocutores de que está defendendo, de que ten un compromiso firme e insobornable cos intereses deste país? Como alguén que vetou o novo estatuto e con él a millora do noso financiamento pode lograr o financiamento que Galiza precisa. Como alguén que diariamente despreza a nosa lingua e minusvalora a noso autogoverno pode ser tomado a serio cando defende o dereito de Galiza ter caixas da forros e un poder financeiro propio. Os seus ataques contra o galego, señoría, os seus desprezos pola nosa cultura e a minusvaloración do noso autogoverno saínnos moi caros. Estámbolos pagando todos. Porque a marxe das súas ideas, señor Feijó, vostede é a primeira institución deste país. Respete a Galiza e logrará que Galiza seña respetada. Siga desprezando este país, siga desprezando a súa lingua e seguirá colleitando fracaso tras fracaso. E o proceso, señorías, o proceso de negociación da nova lei de Caixas é un bon exemplo do que lle veño de dicer. Aceptaron vostedes negociar unha lei deste Parlamento cun recurso de inconstitucionalidades ha presentado. Seguiron vostedes na mesa de negociación a pesar do baixo rango e da mala fe dos representantes do Estado. Afirma vostede na Cámara que non pasará por ningunha solución que non, que non supoña a fusión das caixas galegas, mais o seu partido en Madrid defenda a fusión entre caixas de diferentes comunidades autónomas. Cumpre, señoría, firmeza. Firmeza na defensa deste país. Pasar das declaracións aos feitos. Teñen que abandonar as negociacións. Teñen que presentar xa o recurso contra o FROP e teñen que aplicar a lei. En isto, o Bloque Nacionalista Galego non engana ninguén. Os nosos objetivos son claros e coñecidos. Queremos caixas galegas e comprometidas co país, comprometidas co país a través da súa obra social, comprometidas co país a través dos seus investimentos e comprometidas co país a través da súa política crediticia. Queremos que as caixas se mantenhan como que son, como entidades sociais que non son propiedade de ninguén, de ninguna familia, de ninguna persoa e de ningún grupo. E desde logo, neste momento, sabemos que había para conseguir estes objetivos e apostar por unha Caixa Galega única, resida por unha nova lei e con novas persoas o frente. Remato, señoría. Neste primeiro ano de goberno, a conclusión non pode ser positiva. Vostede, señoría, prometeu loitar contra a crise e o desemprego e hoxe temos 30.000 parados máis que hai un ano. Prometeu mellorar os servizos públicos, mas hoxe a sanidade, a educación e os servizos sociais están pior en calidade e en recursos que hai un ano. Prometeu defender e planificar o territorio, mas hoxe non se territorio, señoría, está menos protegido e máis desordenado que hai un ano. Prometeu traer a cordialidade lingüística, mas hoxe o galego está menos protegido e o consenso lingüístico máis longe que hai un ano comprometeuse a garantir a suficiencia e a autonomía financeira que Galiza precisa, mas acabou por asinar un modelo de financiamento insuficiente e discriminatorio para o noso país. Prometeu, señor Feijó, unir a sociedade galega e hoxe Galiza está máis dividida que hai un ano. E se lle digo te isto, señoría, non é por revanchismo, non é por electoralismo. Ten vostede tres anos de goberno ainda por diante. É por ben. É porque queremos que melloren as cousas porque teremos que facer despois cargo deste país. E francamente, penso que iso o que os galegos e as galegas esperan de nós, que podamos chegar a acordos. Neste ano, señorías nacionalistas, fomos unha oposición dura, firme e rigurosa, respondendo ás expectativas dos nosos votantes. Mas tivemos sempre a mantendida para procurarmos acordos e posicións comuns nos asuntos do país. E así seguiremos no ano que agora comeza, traballando desde a oposición para defender o país e traballando desde oposición para defender os intereses da maioría social. E aí se quere onde nos podemos encontrar, señoría. Se as súas medidas contra a crise defenden os dereitos dos traballadores e dos autónomos, promoven a economía productiva e restauran a xustiza fiscal, aí encontrará o bloque nacionalista galego. Se está disposto a defender de verdade con firmeza a nosa pesca ou a nosa leite en Madrid e en Bruselas, aí encontrará o bloque nacionalista galego. Se está disposto a traballar a prol duns servizos públicos universais e de calidade, aí encontrará o bloque nacionalista galego. Se quer de verdade proteger e ordenar o noso territorio e os nosos recursos naturais en beneficio do país, aí encontrará o bloque nacionalista galego. Se de verdade quere un consenso lingüístico o que xa existe representado na lei do Plano Social de Normalización Lingüística, señoría, tamén aí nos poderemos encontrar. E se está disposta a promover a elaboración dun novo estatuto que nos devolva o estatus que nos corresponde, xunte a Euskadi e Cataluña, que amplía as nosas competencias, que mellora o noso financiamento e, como dicíu o señor Palmou, que proclame a igualdade real entre o galego e o castelán, tamén aí nos poderemos encontrar. De vostede depende, señor Feijóo, vostede é o presidente deste país. Pola nosa parte, nós, os nacionalistas, seguiremos onde sempre estivemos traballando en beneficio de Galiza e en beneficio do benestar dos galegos e das galegas, traballando para construir desde oposición a alternativa que unha maioría de galegos precisan. Máis nada e moitas gracias.